que ricos están, os bicos que saben son bicos de pan e un bico no nariz. Son os Fíos do Querer de César Freire e presentábanse onte á tarde neste formidable ambiente que albergou o establecemento Ubuntu Refugallos en Chantada. Trátase dun libro CD ilustrado ademais pola artista chantadina Cristina Ouro, que colaborou neste proxecto co coñecido por moitos de vós como C Orquestra Fantasma. O músico armouse dos seus orixinais instrumentos unha vez máis e presentouse na vila con este espectáculo para os máis pequenos e as familias, tamén co fin de promocionar esta obra. Ten 24 cancións non para dormiñar os nenos, senón para xogar cos nenos, para facer o cabaliño, para facerlle cóxegas, para mandalos ao aire, para facer palmiñas, e entonces pois son cancións para xogar con eles desde pequeniños, cancións agarimosas, para bailar con eles no colo, para facerlle diferentes xogos, e basicamente iso que son moi sinxeliñas, cancións moi sinxeliñas para poder ser cantadas facilmente, cancións que as podes facer túas desde principio a fin, que decir, as partes instrumentais, por decir unha maneira, van con lalás, que decir, non vai instrumentos a parte, non hai partes instrumentais complicadas que ti non poidas seguir a canción, senón que de principio a fin a canción ti podes coller a canción, aprendela de primeira volta, tirar o libro e cantar as cancións, iso sería o ideal, e pasarlle o libro a un veciño, quen queiras, pero... As cantigas están feitas con maior empeño para un dos fillos do artista e están dirixidas ás primeiras idades inicialmente, pero a acollida está a ser moi boa en todas as idades. Cando veñen os pequenos, veñen os grandes tamén e tamén valen. Algúnas de primeiras palabras, que bueno, que non, son máis... Non son cancións tanto para os pequenos, senón como para os pais. Os pais, familiares, para cantar. E supoño que, bueno, hoxe vamos a ver un pouquiño deste libro aquí. Ten moito que ver tamén un pouco o que ti faz habitualmente de home orquesta ou non? Ten que ver, sí, ten que ver. Na parte técnica ten que ver no feito de orquesta porque toco igual varios instrumentos ao mesmo tempo. Non traio o bombo este estruendoso, traio un aparatiño pois máis sinxeliño a base das óxeres, que levo nas costas tamén, e mentras toco o ukelele e canto, pois tamén toco este trebello, non? O espectáculo que acompaña o libro é, como sempre, participativo, cobrando así o seu verdadeiro senso e conectando así co ser habitual do C Orquestra que vemos en moitos eventos de distinta índole. Bueno, sabedes, non? Que ten conexión con Chantada o libro, porque o libro está ilustrado por Cristina Ouro, a veciña vosa, e maravillosamente, por certo, e nada, moi contentos do traballo que fixo. Coñecemos algunha outra ilustración que fixo con Anxo Moure? Sí, tamén ten ilustracións e coñecina dos libros de Anxo Moure, e aparte coincidimos xuntos en preescolar na casa, en Monforte, que les viñan alá, e coincidimos cos pequenos, que a súa pequena e menos que nos, e foi aí onde nos coñecíamonos de antes, do tema do castañazo e un pouco, pero onde a conexión e o contacto foi máis grande, pois foi no preescolar na casa. Quedan con este outro anaco de Fíos do Querer. Ricos están, os bicos que saben son bicos de pan e un bico na barriga. Vos podedes aí tamén ganar un poquillo. Ai, como me gustan os bicos da formiga, que ricos os bicos, que ricos están, os bicos que saben son bicos de pan e un bico na cabeza. Ai, como me gustan os bicos alimenta, que ricos os bicos, que ricos están, os bicos que saben son bicos de